somos conscientes da importancia de que nos nutran das súas ideas para poder adoptar esas políticas e para poder poñer en marcha legislacións que, bueno, pois sexan o futuro dos nosos xóvenes e da xuventude. Entre todos queremos conseguir que as persoas que teñen verdadeiros vocación de servicio público, as persoas que teñen talento e que son novas, pois podan acceder, podemos incorporar ese talento á política. Creemos que son tempos nos que a xuventude pois ten un certo divorcio ca política e creemos que Nova Xeración pode axudar ao partido a que as persoas máis novas, as persoas que teñen esas novas ideas, pois se acheguen máis á política, porque están nos ámbitos onde a xuventude pois participa, como é a universidade, como outros ámbitos educativos, ámbitos de participación deportiva, etc. Por tanto, creemos que é importante atraer o talento á política. Y ahí estuvieron los tres. Luego la presidentes provinciales.